veño agora de vivir de Pontareas, tal. Me di el. Esta está guapa. En Pontareas fomos nos a tocar fai uns meses e o grupo que iba a tocar se rajó, tío. Se cagaron. Se rajó e non viu a tocar. E eu, onde tocaste? E me di el, en un garito, el autótono. E eu xa se me encendeu unha luz. E eu, e como se chamaba o grupo? Rebelión de non sei qué. E digo, matao, éramos nós, naceu a miña filla ese día. Por eso non fun ao concerto a tocar. E el, non me jodas, non sei qué, tal. Para min era un soño coñecer a este home. Eu tiña unha colaboración escrita para colaborar con Trasnos de Moscoso. De feito, a nosa primeira maqueta, Voladera Rapu, creo, unha movida así. Que Tona enviáranos un SMS dicindo, está ben, seguro que nin a escoitou, sabes? Pero rollo, está ben. Viches ese sorriso de condescendencia. Sabré yo. Sí, que Fran e eu empezamos... O sea, a primeira canción que fixemos na nosa vida gravamos juntos. Claro, Paul máis eu coñecémonos dende fai 25 anos, pode ser. O sea, é unha locura iso. Sí, sí. E comezamos a gravar na miña casa. Na casa do teu pai, aí, onde está o estudio agora. En 2003 montei unha banda que se chamaba Os Trasnos de Moscoso. Ir a velos ensayar. O sea, nos coñecíamos por sitios diferentes. Os rapaces éramos super haters. Eles viñeran a tocar ali a Concordia. E eu os respetei. Porque Toni tocouse en camiseta como un jodido loco. E eu aí dicen, gañouse o meu respeto esta peña.